Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos xa a mediados do mes de xullo, hoxe, mércores 15 do mes de xullo, na radio e na televisión municipal de Cerceda ca información. Pois xa mañán xoves son as festas do Carmen en Rodís, do que falaremos, e tamén xa esta fin de semana son as festas do Carmen na parroquia de Cerceda. Falaremos das actividades culturais e deportivas que están a tempo durante todo este mes para inscribirse, pero tamén das axudas á natalidade que poden solicitar hasta o mes de novembro. Falamos da festa do Cochiño, que xa se aproxima, e tamén de un curso gratuito de galego que comeza na xornada de hoxe e se vai a prolongar ata o mes de setembro. Falaremos da ITV de maquinaria agrícola e tamén de o que foi restringido o uso da maquinaria agrícola e forestal entre as 12 de mediodía e as 6 da tarde por risco de incendio, aínda que se pode seguir traballando con maquinaria agrícola e forestal, pero con, en este caso, indicacións e recomendacións e obligatoriedade por parte da normativa. Deso falaremos, como do tempo, que seguiremos con un tempo pois revolto, con alternancia de nubes e claras e claros con temperaturas ao alza. Mañán xoves, día 16 de xullo, día da Virxen do Carmen na parroquia de Rodís. En Rodís, concretamente, se celebran as súas festas do Carmen. Mañán xoves 16 de xullo, día propio da Virxen do Carmen. En canto ao cartel que preparou a Comisión de Festas, pois comeza xa a 1 da tarde coa misa na honra a Virxen do Carmen. Logo, mañán, a saída da misa, actuará o grupo de música tradicional galega San Martiño de Cerceda. Na sesión vermú estará a Orquesta Solara de Vigo, que tamén vai a estar na verbena de mañán xoves. Irá acompañada tamén por música local. Así que xa saben todos, mañán cita en Rodís coas festas do Carmen, donde terán música, diversión durante toda a xornada. E as festas do Carmen continúan a fin de semana na parroquia de Cerceda, donde xa este venres, sábado e domingo se celebran as festas do Carmen na parroquia de Cerceda. O venres, no cartel que tamén preparou a Comisión de Festas, coas súas festas grandes, comenzan xa este venres con dianas e alboradas. A 1 da tarde hai misa na honra a Virxen de Fátima e as 2:30 sesión vermú e noite coa verbena co grupo Bomba, onde estará tamén o disco Móvil Impacto co DJ Nian Boy. O sábado 18, este sábado que ven, hai dianas e alboradas, de novo, e pasarrúas co grupo de música tradicional galega San Martiño de Cerceda. A 1 da tarde do sábado hai misa na honra a Virxen do Carmen. E as 2:30 sesión vermú, para pasar ás 6 da tarde pasarrúas coa charanga Bebe Máis. O sábado ás 11 gran verbena coa orquesta Finisterre e disco Móvil Impacto co DJ Cotelo. O domingo continuarán as festas e poñerán o punto final. Hai dianas e alboradas e pasarrúas co grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda. A 1 da tarde misa na honra ao Santísimo Sacramento. E o domingo ás 2:30 sesión vermú co grupo de Vicio. A partir das 4 da tarde é o día do neno no campo da feira de Cerceda e pola noite verbena co grupo de Vicio e gran tirada de fogos de artificio. Insistimos que este ano a Comisión de Festas, como novedade, todos os días ata as 9 da noite vai a ser unha xornada, unha festa sin ruído. O que pretenden é que todo o mundo poda disfrutar das festas, incluído aquelas persoas que teñan baixa tolerancia ao ruído. A Comisión de Festas informa que tamén están pedindo a colaboración polas casas, polo que pregan que os atendan e que lle den un donativo, unhas axudas. Continuamos co informativo para falarlles agora das actividades culturais e deportivas, porque durante todo este mes de xullo está aberto o plazo para anotarse nas diferentes actividades deportivas e culturais que se organizan por parte do Concello. Son dende outubro deste ano ata maio-xuño do ano que ven. Poden inscribirse no rexistro
na planta baixa da Casa do Concello, pola mañán dende as 9 ata as 2, ou se queren, durante todo o día, poden inscribirse a través da sede electrónica na páxina web municipal www.cerceda.org. En calquera caso, aí atoparán tamén información de todas as actividades que se ofertan, lugares, horarios, etc. Mais temas, lembren que sigue e continúa aberta o plazo para solicitar as axudas á natalidade que otorga o Concello de Cerceda nun pago único de 300 euros por neno nacido por acollemento ou por adopción ao longo de todo este último ano. Esta convocatoria ten por obxecto que as familias do Concello teñan un impulso para fixar e fomentar o aumento de poboación municipal. Serán persoas beneficiarias os proxenitores ou, no seu caso, acolledores dos menores nacidos, adoptados ou acollidos entre o 1 de novembro do ano pasado e o 30 de outubro deste ano. Teñen de prazo ata o 30 de novembro para solicitalas. Os pais, nais ou titores ou acolledores, polo menos un dos proxenitores, así como o menor nado adoptado ou acollido, deberán estar empadroados no momento da solicitude no Concello de Cerceda. A persoa solicitante da axuda deberá comprometerse a seguir empadroado no Concello tanto el como os menores obxecto da axuda por un período de 2 anos dende a inscripción. A cuantía, insistimos, son 300 euros nun pago único por cada nacemento que teña lugar por adopción ou acollemento en Cerceda. Nestas bases será obxecto, lembren, de unha axuda de 300 euros. As solicitudes estarán abertas ata o 30 de novembro. E retomamos as festas, porque quedanos pendentes antes de que remate este mes de xullo a festa gastronómica do Cochiño e tamén romería. Será o sábado 25 de xullo, donde se celebre a edición número 28 desta festa no Acevedo, multitudinaria e tamén romería para moitos veciños do Concello dos arredores. Durante todo o día vai actuar a charanga Santa Compaña e tamén estará o grupo Faíscas da Pontraga. Ás 2 da tarde comenzará a degustación do churrasco, do cochiño, do pulpo e dos produtos da cociña galega. O custo da ración é de 15 euros, que inclúe ademais silla baixo carpa en venta anticipada que seguirá activa ata o día 21 deste mes de xullo no viveiro de empresas de Cerceda, que está no Acevedo, polas mañáns dende as 9 ata ben entrada a noite, ata as 9 da noite. A selección da parcela vai a ser o xoves 23 de xullo, a partir das 5 da tarde, ali mismo, no Acevedo. Tamén haberá hinchables gratuitos ese mismo día, día do Cochiño, para cativada, desde as 3:30 ata as 7 da tarde, e a partir das 8 comenzarán as actuacións das orquestas Los Satélites e París de Noia. Unha festa do Cochiño que vai pola edición número 28 e que 18, en este caso, espérase que nesta edición número 18 de novo volva a haber moitísima xente, que nos últimos anos se superan en total en todo o día as 15-20.000 persoas. Hoxe, mércores, o Concello de Cerceda, xunto coa Diputación Provincial, organizan e comeza hoxe un curso gratuito de galego que vai a ser dende hoxe día 15 ata o día 2 de setembro na Biblioteca Municipal de Cerceda. Van a ser os mércores e os venres polas mañáns de 10 a 1. As plazas son limitadas, é un curso gratuito que poden aínda anotarse. Poden anotarse na primeira planta do Concello ou por teléfono marcando 981 68 50 01. En canto a ITV de maquinaria agrícola, que sepan que se está vostede pendente de pasar a ITV da súa maquinaria agrícola, pode facelo na Silva. Dende o día 27 ata o día 31 deste mes de xullo, a Unidade Móvil de Inspección Técnica de Maquinaria Agrícola vai a estar no campo da Feira das Nenas da Silva. Si queren solicitar cita previa, poden facelo, si queren, no teléfono 981 92 80 80 ou pola web sicitv.com no apartado de cita previa. E continuando co mundo do agro e da maquinaria agrícola, que sepan
que a Consellería de Medio Rural publicou no Diario Oficial de Galicia unha nova orden que regula o uso da maquinaria agrícola e forestal durante o período de alto risco de incendios comprendido entre o 1 de xullo e o 30 de setembro. A normativa, que desenrola a legislación autonómica estatal vixente, busca compatibilizar a continuidade nos traballos no campo coa prevención frente aos lumes, especialmente ás horas centrais do día e cando o índice de risco diario de incendio sexa moi alto ou extremo. A principal novedade é que nesta orde se permite manter as actividades agrícolas, silvícolas e preventivas que queiran co emplego de maquinaria en terreos forestais e nas súas zonas de influencia. En canto aos traballos que se realicen, será entre as 12 do mediodía e as 6 da tarde, será obligatorio contar con unha persoa que actúe como observadora e que poda alertar de inmediato os servicios de emerxencia a través do 085, do 112 ou da aplicación móvil Alumbre, no caso de detectar un conato de incendio. Ademais, a maquinaria deberá estar acompañada de un depósito de agua, de polo menos 400 litros, un extintor de espuma con base de agua de 6 kg, 2 batelumes e unha mochila extintora con unha capacidade mínima de 15 litros. Lembren que nos últimos 10 anos se contabilizaron 411 incendios forestais provocados polo uso de maquinaria agrícola. Rematamos co tempo. Mañán, xoves, en Galicia, vamos a toparnos mañán xoves ca influencia dunha baixa relativa, de novo, como todos estes días, que está localizado ao oeste da Península Ibérica e que vai a chegar aire fresco e húmedo dende o Atlántico. Isto que quere decir? Que teremos mañán unha xornada con abundantes nubes e algunhas chuvias febles e ocasionais que chegarán pola costa. As temperaturas seguirán sendo suaves xa durante a xornada do venres e para fin de semana adiantamos que volverán de novo as altas presións. Pero de momento, mañán xoves teremos alternancia de nubes e claros con máis nubes canto máis hacia oeste. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, mañán voltamos. Saúdos na radio de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.